chegábamos nun sitio, reuníamos a xente e a nosa intención pois era que nos cantaran o máximo posible, que nos bailaran o máximo posible. Ás veces incluso collíamos o coche, tirábamos carretera pola aldea e parábamos e berrábamos na casa: señora, señora, e sabe tocar a pandereta, tal. Cantaban, bailaban, cantaban a regueifa, cantos de Nadal, un amplo abano de cousas que fixeron que eu non pudera dar un paso atrás, senón sempre adiante. Para nos abríxonos unha porta enorme ao descoñecido, non sabíamos que había estas cousas. A primeira vez que fun a unha recollida foi no ano 89, que fun a Seaia, a Malpica, e atopei pois unha pandereteira que era boísima, e tamén atopei pois uns bailadores que me impactaron, que me emocionaron, que me chamaron moitísimo a atención. Eso supuxo un cambio na maneira de entender eu o folclore e a pertenza dun grupo, a estar nun grupo de baile, da música e demais. O repertorio que tiñamos daquela nos grupos eran coreografías, cousiñas que sí que teñan unha base tradicional, supuestamente, pero non sabíamos moi ben de onde saía, non? Empezamos a tomar un interés polo que estaba facendo outra xente, que non tiña nada que ver co que estábamos facendo nós. E dixemos, pero isto de onde sale? E falando con esta xente, dixemos, pois mira, que nos facemos así, tomamos contacto coa xente dos povos directamente e nos contan o que facían nas festas de antes. E empezamos con este traballo. Com leite. E depois de uma pantalhate. Tocar na pandeireta, bailar na mulher. Trabalhar com o outro. Claro. Mas também nos criamos. Também não gostava? Também não gostava. Trabalhamos gente da sonoriana. Aí, daquela... Só trabalha Sandro. Daquela bailava na mulher. Alessandro, não bailava nem na pandeireta. Vale, eu gostei un aire, íbamos por un bocadinho abaixo, e entón ela empezou a quedar un pouquinho atrás. E lle dixen, Botabas días enteiros en carreteira buscando cousas para o teu grupo. Eu o que quería é, pois, que os meus grupos puderan cantar temas inéditos e que tamén coñeceran de onde viñan, non? Ademais, había certa competencia ou competición entre as diferentes asociacións e a ver quen sacaba a peza máis chula, a cántiga máis rara. Éramos un montón de xente que agora somos amigos, pero naquel momento era tal o afán que tiñamos, non? Os que íamos xeralmente, que estábamos así como un pouco... Eu fago o meu traballo, ti faz o teu... Ui, a ver se vai a ir ao mesmo sitio que vou eu e vaime roubar a recollida. Pero outro obxectivo, o sea, o traballo que fixemos era recuperar. Eu tiña como unha obsesión por esa xente maior que no momento que eles morreran, pois que se perdera todo ese legado que tiñan. A verdade é que as primeiras entrevistas eran duras, aparte ás veces ibas unha fin de semana e non sacabas nada limpo, pois porque non lle apetecía. Date conta que nos imos a casa de alguén, estamos invadindo un espazo, non? Ninguén sabía o que era este traballo de recompilación, non? Entón, era ás veces moi difícil explicarlles por que íamos e elas non entendían que unha cousa que realmente os seus fillos non valoraban nin un pouco, porque é certo que se nos deron casos que os fillos non as deixaron, porque pensaron que o mellor nos íamos rir delas, non? É un traballo pois de insistir, de volver un día, outro día, creas un vínculo que é o que axuda a conseguir máis información, non? Mira, a pandeira, querido, onde vai que non practico a pandeira? Ahora de vellos volves hecho un novo. Esta noite non che parece porque hecho soñar que as cousas. Cometimos moitos erros no principio. Por exemplo, nunca preguntábamos nin o nome, nin o ano de nacemento, ou a idade que tiñan.
Outras das cousas é que seleccionábamos moitísimo o que gravábamos, porque non tiñamos conciencia de que moitas das cousas que nos estaban contando eran moi importantes, por outro lado, porque non tiñamos cartos. Entón, as cintas de vídeo costaban moito diñeiro para nós, que éramos os rapaces. Nunha das entrevistas quedamos en cinta casete e fun correndo o coche para coller unha cinta casete de música que tiña eu posta no coche, poñerlle un celo e seguir grabando. Acabou o carrete. Vete só, non? Pero fomos aprendendo que cando contaban outras cousas, non coaccionar esa entrevista, non cortar, e que tamén é moi interesante iso, aínda que o que queríamos era repertorio, pero esa información fai que a canción que recollemos entre en contexto. Agora subimos a un escenario, o contexto cambia total e absolutamente. Realmente, cando reproducimos algo recollido, xa, nese momento xa o estamos cambiando. Cada informante aporta algo diferente. Por dar nomes, non sei, Áurea de Laxoso, non? Aportaba unha alegría, unha enerxía que se contaxiaba estando ao seu lado. E despois había outras que aportaban un entendemento diferente da música como algo máis cara adentro. E tamén, sínteste así, como dis, pois isto tens que cantar aí dentro. Desde logo, as que tiñan máis coñecemento e máis memoria eran as mulleres. E ademais a maneira de transmitilo, pois era en xeral moito máis profunda que os homes. Teño que dicir que no caso dos gaiteiros, a maior parte deles din que quen lles ensinou as melodías eran as nais. Hola. Pero claro. Os compiladores e compiladoras temos nas nosas casas o material. Hai xente que xa se lle perdeu, está estropeado, está extraviado. O ideal sería eso, facer un grandísimo arquivo con todo o que temos recompilado de toda a xente, pero un arquivo en condicións, organizado por un equipo de xente que saiba como hai que catalogar, como hai que buscar. Necesitamos, pois, os informáticos, os etnomusicólogos, os xeógrafos, e iso costa moitos cartos e moitos anos. O traballo de compilación hoxe en día pode seguir levándose a cabo, pero é máis complicado. Sobre todo, é complicado xuntar a moitas persoas, o mellor, do mesmo lugar. Pero claro que se pode facer traballo de compilación, porque de feito aínda o seguimos facendo. Eu moitas veces os nenos lles pido que graven os avós e as aboas, ou os bisavós, que moitos todavía teñen, e siguen aparecendo cousas. Levamos desde os anos 80 escoitando isto se acaba, isto morre, isto... Aínda se pode. Sí que é verdad que estamos máis perto do final.